Ben, imos dar comezo a esta sesión ordinaria xoves 27 de maio, correspondente ao pleno municipal deste mes de maio. O primeiro orde do día é o primeiro punto, a aprobación da acta 6/2021 do pleno, sesión ordinaria do 29 de abril de 2021. Non sei se hai alguna consideración. Se non, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade a acta. Segundo punto do orde do día é dación de conta, resolucións da Alcaldía, actas da Xunta de Goberno. As resolucións da Alcaldía van desde 1 do 4 ao 30 do 4, números 278 e 361, e as actas da Xunta de Goberno son dúas sesións extraordinarias do 8 do 4 e do 22 do 4. E pasamos aos puntos seguintes do orden do día, que sería o terceiro, que é unha moción da Alcaldía para declarar as alfombras como patrimonio cultural da humanidade. Ben, na exposición de motivos, de alguma maneira, fai ou sinala cal é a orixe desta proposta, a través da Asociación Ondiñas Mainas, presentando un escrito no Concello solicitando do pleno que as alfombras de Rianxo, dentro dun movimento máis amplo do alfombrismo galego, acade o recoñecemento como Patrimonio Inmaterial da Humanidade por parte da UNESCO. As alfombras, a tradición alfombrística é de importancia cultural, tradicional, e o que busca esta arte efémera é preservar este legado, as técnicas, os coñecementos, os motivos, para que sexan protegidos e fomentados entre a cidadanía. Hai outros lugares onde se levou tamén o pleno esta proposta de apoio, como poderían ser lugares emblemáticos na tradición alfombrística como Pontareas, Bueu, Moaña, Ames e incluso tamén noutros países que a través de determinadas actividades e intercambios se ten materializado esa visión dun movimento internacional de alfombristas e daí a preservación. Falaríamos de Bélxica, México ou mesmo Portugal. Dado que o papel que temos os concellos como outras institucións é apoiar e fomentar a defensa e a transmisión do patrimonio cultural, por iso se propón os seguintes acordos, que serían dar o consentimento da Corporación de Rianxo para que os coñecementos e técnicas relacionados coa arte efémera de elaborar alfombras e outros elementos con flores e materiais naturais sexen inscritos na lista representativa do Patrimonio Inmaterial da UNESCO. O segundo, facultar a Alcaldía para asinar documentación que sexa necesaria para esta finalidade e comunicar este acordo á Federación de Asociacións de Alfombristas Galegos de Arte Efémera, na que está integrada tamén a Asociación de Rianxo Ondiñas Mainas. Esta é a proposta e paso a dar... Efectivamente, vamos votar a urxencia. Primeiro, votos a favor da urxencia. Por unanimidade, como xa está plantexada, pasamos por lo tanto, a debatela. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Ainda que as alfombras florais sexan efímeras, engalaran as rúas e atraen a xente de outras bisbarras. Estou a favor deste recoñecemento que tantas horas ten de traballo. Gracias. Gracias, boa tarde a todos e a todas. Nós tamén estamos de acordo en que esa actividade que leva moitos anos, como decía a compañera de Ciudadanos, aínda que efímera, pois representa unha importantísima labor inicialmente religiosa e agora tamén se utiliza para outras efemérides. Pareceme que merece ben o recoñecemento e que pasa a formar parte do patrimonio inmaterial da humanidade. Voceiro do Partido Popular. Si, mais... Sí, apoiamos.
E voceiro do BNG? Si, nós tamén a proposta que trae a alcaldía asumímola e parecenos que efectivamente merece o esforzo da corporación apoiar esta proposta de poñer en valor a nivel da UNESCO, que é o que se está pedindo, o traballo que están facendo as veciñas e veciños de Rianxo e de outros povos, pois coa elaboración das alfombras, non? Entón, nos vémolo moi justificado e imos votar a favor, claro. Nada máis, moitas grazas. Visto o sentido de voto, votos a favor, quedaría aprobada por unanimidade de todos os grupos. A seguinte moción sería a de implantación de Rianxo en Común do casco urbano de Rianxo o límite máximo de velocidade para vehículos en 30 km/h. Defende a urxencia e despois pasamos a debater o conxunto da moción. Bueno, simplemente por defender a urxencia a raíz da modificación do Regulamento Xeral de Circulación que introduce modificación do límite de velocidade no noso casco urbano e no de todo o Estado, pois pensamos que era unha boa ocasión para plantear esta reducción e como detallamos na exposición de motivos e como detallarei a continuación se teño ocasión, trae máis beneficios dos prexuízos que poida xerar a curto prazo. Nada máis. Grazas, alcalde. Paso entón a defender a proposta. Como recollemos na exposición de motivos da moción e como comentaba anteriormente, foi a modificación do Regulamento Xeral de Circulación que reduce a 30 km/h a velocidade en vías urbanas en rúas de un único carril por sentido e a 20 naquelas que, ademais, teñen plataforma única de estrada e beirarrúa, o que nos levou a propoñer ou a traer esta proposta que expoñemos, pois entendemos que é unha oportunidade para establecer ese límite de 30 km/h en todo o casco urbano do noso municipio, seguindo o exemplo de outros concellos, como poden ser Caldas de Reis, gobernado polo PSOE, ou Carballo, gobernado polo Bloque, ou Pontevedra, gobernada tamén polo BNG, que tamén o hai que dicir, neste sentido é un exemplo non só a nivel galego, estatal, senón que é a nivel europeo e así se ten reconocido por distintas institucións. Na nosa opinión, facer isto que propoñemos non só evitaría eventuais confusións derivadas da nova situación, senón que fundamentalmente contribuiría a aumentar a seguridade para as persoas, así como a reducir o ruído ambiental, mellorar a calidade de vida e a mobilidade dos veciños e veciñas. Cabe sinalar que coa modificación do Regulamento Xeral de Circulación atopámonos con 3 límites diferentes de velocidade dentro do noso casco urbano, que non é demasiado extenso, sendo moitas das rúas con limitacións diferentes de características ben semellantes. Como dicíamos, a proposta que traemos evitaría eventuais confusións por parte das persoas condutoras, mas tamén por parte das persoas que teñen que velar polo cumprimento dos límites de velocidade. Pero, afondando máis na cuestión e non quedándonos simplemente nisto, tamén cabe citar que nos ámbitos da seguridade vial os expertos coinciden en moitos dos beneficios que esta limitación aporta, por citar algúns que están recollidos na exposición de motivos, para os peóns e para as bicicletas, para que os peóns e as bicicletas se mesturen de forma segura co tráfico motorizado, as velocidades deben manterse en torno a 30 km/h. Os sistemas de seguridade para peóns cos que contan os vehículos son máis eficaces ao redor destes 30 km/h aos que nos referimos. A esta velocidade dáse con maior frecuencia un intercambio social entre o condutor e o peón, o que parece contribuir a un comportamento máis seguro do condutor respecto dos peóns. O risco de que un peón morra nun accidente de tráfico pode reducirse un 75% cando o condutor opta por viaxar a 40 km/h en vez de a 50 e en máis do 90% se opta por viaxar a 30 km/h.
Ademais, os erros do exuício ao cruzar unha rúa son similares para os adultos mozos e para as persoas maiores cando o tráfico circula a esta velocidade reducida, pero é 19 veces maior no caso dos maiores se a velocidade aumenta a 50 km por hora. Ademais, con esta reducción diminúe tamén o nivel de ruído, tal e como se recolle nas conclusións do informe de recomendacións do Grupo de Expertos Académicos para a terceira Conferencia Ministerial Global de Seguridade Vial. E do mesmo xeito, redúcese a emisión de gases de efecto invernadoiro, fundamentalmente de dióxido de carbono, un gas que ademais resulta moi perxudicial para as vías respiratorias dos rapaces e rapazas. De feito, a mortalidade producida pola contaminación do aire é moi superior á causada polos accidentes de tráfico. Un deses outros gases perxudiciais para a saúde e que emiten en boa parte os vehículos diésel é o dióxido de nitróxeno, causa cada ano en Europa 71.000 mortes prematuras, segundo a European Environment Agency. Por todos estes argumentos que fomos esgrimindo durante a exposición de motivos e por, como comentábamos, porque pensamos que é un deber desta corporación aproveitar a oportunidade que xurdiu a raíz deste cambio no Regulamento Xeral de Circulación, pensamos que non nos podemos quedar atrás, pensamos que debemos coller este camiño que outros consellos están collendo e que antes ou despois estamos convencidos de que será xeral en todo o Estado ou se cadra en todo o continente europeo. Nada máis e moitas gracias. Voceira de Cidadáns. Para min esta moción ten certas eivas. Pídese ao Goberno Municipal que se inicien as accións necesarias para implantar a velocidade máxima de 30 km no casco urbano. E ao meu entender, tamén se debería ter en conta a opinión do xefe da Policía Local, que son os que velan pola nosa seguridade vial, e creo que está máis que capacitado para decidir a velocidade no casco urbano. Ademais de elaborar un informe sobre o estado dos pasos peonís, tamén se terá que facer un cambio de sinalización vial de ditas rúas. Como para min ten certas fallas, eu vou máis ter. Do Partido Popular. Perdón, do Partido Socialista primeiro. Gracias. Nós estamos de acordo que, por todos os beneficios que apuntou o voceiro de Rianxo en Común, parecenos que, na medida das posibilidades, e dependendo da vía, se é nosa competencia, pois podemos facelo. Eu creo que xa a Policía Local tamén é da mesma opinión, por eso nós vamos a votar a favor. Voceiro Partido Popular. Nós, en principio, estamos de acordo, pero é unha normativa que está xa escrita e descrita pola Dirección Xeral de Tráfico do Estado español. Por tanto, non vexo objeto a esta moción. Respecto ao tema de que máis gases, máis intentos de intoxicación a parte da xente, pois pode ser. Pero a base da moción é a reducción do tráfico. A reducción do tráfico xa está descrita pola normativa actual, se non está feita xa hasta a punto de aprobarse por parte do Goberno Central fai pouco tempo. Por tanto, non vexo a lógica desta moción. Dando nós, sí, vamos a aprobarla, evidentemente. Voceiro do BNG. Bueno, o BNG tamén considera, como acaba de expoñer o voceiro do Partido Popular, que é unha proposta redundante sobre algo que xa se está regulando, que está ben, pero, o Estado xa está traballando, xa houve unha aprobación inicial e está traballando para que isto se estenda, non? Entón, en fin, nós entendemos que tamén é unha proposta que ven a redundar nalgo que xa as administracións están traballando. Por outra parte, levar a cabo isto non é unha oportunidade, é unha obriga, non? Desde o momento en que está aprobado como lei é unha obriga que as distintas administracións temos que facer que se cumpla. Neste caso, no caso dos nosos distintos cascos urbanos, hai varias administracións implicadas. Entón,
digamos, o poñer en marcha isto, o cumplimento dese regulamento compete a varias administracións. A administración nosa, local, pero tamén a administración, polo menos, da Deputación. E non sei se en algún caso, en algún tramo, tamén da propia Xunta. Entón, estamos de acordo co que xa dende as leis estatais se está intentando facer e ademais estamos de acordo co sentido que se procura, non? Uns espazos urbanos máis habitables, máis sans e máis sociais, claro que estamos de acordo, non? E tamén decir, como xa se indicou, que xa dende a alcaldía se fixeron conversas e xestións, por suposto, coa policía local e tamén con seguridade de tráfico, non? Para mirar de implantar esta norma. Entón, nada, nós, por suposto, imos a votar a favor porque coincidimos co que aquí se propón. O que lamentamos un pouco é que se este redundando algo que efectivamente xa se está traballando, non? Nada máis, nós imos votar a favor. Nada máis e moitas gracias. Imos pasar á votación, polo tanto. Votos en contra, abstencións, votos a favor, de PP, Reacción Común e PSOE e BNG, abstención de Ciudadanos. Pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal Rianxo en Común, modificación do vial de acceso ao núcleo do Pazo, primeiro urxencia e despois pasamos a votar o conxunto da moción. Grazas, alcalde. Esta moción tamén ten que ver co tráfico, pero nun sentido ben distinto. Trátase de tratar de remediar un problema que hai neste acceso e que perxudica os veciños do lugar e bueno, simplemente iso, espallámonos un pouco máis na exposición de motivos, nada máis. Bueno, pois isto, como comentaba, creo que o punto está máis ou menos indicado, o punto no que se trata, no que hai ese problema. En todo caso, o Goberno é conocedor do mesmo. Aserendo ao lugar do paso, o vial estreitase demasiado, como en tantas outras aldeas, mas neste caso, a diferencia de outros lugares, semella que a solución pode ser doada, dado que nun dos laterais dese vial hai unha finca de grandes dimensións que podería favorecer que o vial se ampliara cara a ese punto, escasos metros que permitirían o acceso fundamentalmente de vehículos de gran tamaño ou de mediano tamaño, como poden ser os vehículos de emerxencias, nomeadamente as ambulancias ou os vehículos de bombeiros, e que, desa maneira, evitara situacións que xa xederon, que implicaron que os veciños tuveron que ir, ou neste caso os doentes, tuveron que ir en padiola durante moitos metros dende as súas vivendas ata este punto por non poder acceder máis alá os vehículos de emerxencia, non? En todo caso, por non espallarlos, trataríase de estudar estas posibles solucións e esa ampliación cara a esa finca abandonada, da cal é propietaria unha promotora e nada máis. Un pouco esta a cuestión. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Pareceme moi boa idea iniciar as negociacións co propietario da finca e que este a favor, aínda que, hai outros lugares para entrar no núcleo de Pazo, como poñen, por exemplo, pola Viñiña, por Salto de Lobo ou por xunto ao paso de peóns de xunto ao día, porque precisamente este non é o punto máis idóneo para salir ou entrar, porque está en pleno cambio de rasante, pero ainda así vou votar a favor. Voceira do Partido Socialista.
Nos tamén, por suposto, vemos ben que se intenten, sobre todo, eliminar estes puntos estreitos que solen ser en vías xa estreitas de por sí, pero polo menos que podan acadar un ancho mínimo donde podan pasar a poder ser os vehículos de emerxencias, polo menos que o que en momentos difíciles pois son necesario que pasen. Somos coñecedores de que aí ese problema xa se está, bueno, buscándolle solución, que xa o alcalde conversou co dono da finca, e, bueno, aquí parece que se refiren a eliminar efectivamente ese no punto máis estreito, porque esa parcela, como a todas outras, no momento en que queira ser urbanizada, saben que van a ter que facer cesión a viais, e aí é onde realmente, bueno, se poderá dispor do ancho que sexa necesario ou que fora necesario para que houbera unha vía dunha anchura normal. Nos, en principio, bueno, sabendo que xa estaba, non está solucionado, pero estaba en vías de solución, falado co propietario e que se vai eliminar o punto, pois, bueno, votaremos a favor. Ben, voceiro do Partido Popular. Nós pensamos que a redacción desta moción está un pouco mal feita, porque refirse en concreto á altura da Vara a Lareira, cando realmente o punto é un poquinho máis adiante. Pero se nos referimos a onde está realmente o embudo, habría que valorar tamén, porque un poquinho máis adiante hai unha estreitura onde hai dúas casas, e iso sería o problema máis serio. Cousa que isto xa acontece, xa vai máis alá, porque isto entraría no tema do plan, da normativa do urbanismo, onde nos esperamos que sí, nos apoiamos isto evidentemente, pero dependendo das modificacións que se podan facer dentro das normas urbanísticas que están por aprobar. Esperemos. Voceiro do BNG. Sí, bueno, nós imos a apoiar a moción. Queremos destacar que dende a alcaldía xa se está actuando neste asunto. Xa houbo efectivamente negociacións ca propiedade afectada, e sinalar, como tamén xa se está dicindo por parte do Partido Popular, sinalar que aquí hai dúas actuacións. Hai, por unha parte, unha actuación que supón mellorar o acceso, pero, por outra parte, hai unha actuación que supón urbanizar unha propiedade. Entón, o Concello aí ten que actuar de xeito equilibrado e de xeito que, efectivamente, se consiga a mellora do acceso, pero digamos, a actuación que supón de mellora urbanística da parcela, pois, bueno, eso haberá que negociar tamén, falar e ver como se realiza, non? Entón, o goberno local está comprometido con mellorar este acceso, pero tamén coa perspectiva que se está falando. É unha actuación para mellorar o acceso, pero tamén é unha actuación urbanística que ten que asustarse á normativa urbanística e, á vez, é unha actuación sobre unha propiedade, ademais, unha propiedade, como se sinalou, bueno, pois dunha inmobiliaria, non? Parece que escoitei. Bueno, entón, ten esas dúas facetas, a alcaldía xa está traballando e nós mantémonos en seguir traballando e a moción, por suposto, entendemos que xa estamos traballando nelo, non? Nada máis, nós imos a apoiala, nada máis. Moitas grazas. Ben, sí, quería matizar que non sei cal é o obxectivo, pero a tal promotora neste momento é un particular, o dono da propiedade. No pasado foi unha promotora, co que directamente xa poderíamos falar de que podera ser algunha empresa interesada en desenvolver un proxecto urbanístico, traspasoulle, vendeulle a un particular, co que, como é correcto, puxémonos en contacto para resolver este problema. Bueno, hai boa disposición pola súa parte,
quedaremos nas próximas semanas con el in situ para que coñecer o alcance puntual desta actuación e resolver un pouco o problema. Neste momento a Brigada de Obras está prácticamente ao completo desde hai unhas semanas e podemos encarar actuacións como esta de amaño puntual. E creo que é bon falar dese amaño puntual, por canto, neste momento, se quixera o propietario desenvolver un proxecto ali, xa habería posibilidade de facelo, e retranqueando a 4 metros do eixe do vial, co que xa estaríamos falando dunha anchura importante. Como ese non parece ser a día de hoxe, sin agardar o pexón, que tamén, pero a día de hoxe podría desenvolver ali un pequeno proxecto, pero non está, entendo, no seu ánimo, pero sí que se falou con el para o Concello de maneira puntual, e reitero porque, efectivamente, o que non vai facer o Concello é resolver ou amañar ou anticipar obras que lle van corresponder ao particular se en algún momento decide urbanizar a zona ou revender ou o que for, non? Pero sí que entendemos que a nosa misión é, podendo facer, arranxar un tema puntual para que se resolvan estes problemas. En todo caso, insisto, está falado xa co propietario, dicir que ten a maior das vontades de permitilo e de poder facer ese retranqueo nesa zona de esquina que vai solucionar en parte os problemas. Digo en parte porque efectivamente hai vivendas, hai outros sitios onde sigue estreito e está urbanizado a ambos os dous lados e hai cousas que van ser de difícil solución polo tema orográfico da propia aldea do Pazo, ou cousa que se dá en algunhas outras aldeas. E dicir tamén que saliu no argumento, efectivamente, os accesos ao Pazo hai outros máis anchos, zona do Día ou incluso en frente do Pancho, pero, sin embargo, estas vivendas, prácticamente o seu acceso é por esta zona e as dificultades son xusto para acceder a esas vivendas. Non arranxaría. Uns metros máis abaixo, incluso, tería máis difícil, porque tamén está máis estreito. Non é fácil resolver a situación, aunque fora mandando a estes medios, bombeiros ou ambulancia por outros lados, para chegar ali, teñen que necesariamente resolver ou acceder por unha zona que ten esta problemática e, en parte, penso que sí que ya vamos resolver con esta actuación prevista pola Brigada de Obras. Entón, visto o que anunciaron na súa exposición, pasamos a votación. Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos a seguinte, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG de defensa dun modelo de enerxía eólica sustentable, xusta e galega, fronte ao espolio e a depresión. Ten a súa palabra o voceiro para defender a urxencia, despois está a depravación, me parece que é o depredación. Sí, bueno, a urxencia é que se está agora debatindo e facendo propostas de proxectos de novos parques eólicos e dende o BNG hai preocupación porque estas propostas sexan respetuosas desde o punto de vista medioambiental, social e tamén de creación de emprego. A urxencia da moción é porque agora mesmo, efectivamente, se están presentando, levando a cabo, por outra parte, as medidas de reactivación económica que veñen da Unión Europea están incidindo tamén nestas enerxías e entón parecenos necesario debatir este asunto e facer a nosa aportación dende a corporación. Nada máis, ese é o motivo da urxencia. Ben, votos a favor da urxencia. Continuamos. Bueno, como xa expuxen, estamos nun contexto no que se está promovendo de xeito razonable as enerxías renovables, se está dando impulso a estas enerxías renovables, pero o que entende o BNG é que este impulso non pode enmascarar actuacións de instalacións destes parques eólicos que non respeten
adecuadamente o medio ambiente, que non fomenten e que non colaboren no que é o aproveitamento social destes recursos, que non ocurra un pouco como ocurriu cos encoros, que utilizouse todo este potencial que había na nosa terra dos encoros para sacar unha enerxía da cal nós non somos beneficiados, non? Pois o que se pretende é que este proxecto sexa respetuoso, sexa beneficioso a nivel social e axude tamén a impulsar iniciativas empresariais e industriais. Básicamente, este é o sentido da moción. Nós estamos de acordo, por suposto, coa implantación das enerxías renovables, pero isto ten que ser de xeito coidadoso e respetuoso. Non debe ser ocasión para que as empresas que actualmente están monopolizando a produción de enerxía eléctrica sexan elas precisamente as que se aproveiten facéndose cos parques eólicos co sentido de incrementar os seus beneficios e incrementar o monopolio sobre esta enerxía. A moción ten 5 puntos, son 5 puntos bastante extensos. Eu leo o que é o enunciado dos puntos, porque entendo que xa fuchedes lendo, e nada, leo o enunciado de cada un dos puntos e, en todo caso, despois sometémolo a debate. O primeiro punto é desenvolver e aprobar un novo marco regulatorio do sector eólico que incremente as garantías sociais, económicas e medioambientais, a comenzar por un novo plan sectorial eólico que conte cunha ampla participación dos axentes implicados. Isto sería resumido o punto 1. O punto 2 sería dar rango de lei ao impulso dos plans de desenvolvemento industrial asociados ás novas instalacións, establecendo medidas para que as autorizacións de novos parques eólicos se vinculen a proxectos industriais que xeren riqueza e emprego no país. O 3 sería impulsar medidas para garantir a socialización dos beneficios do papel xerador de Galiza e o retorno económico para o noso país, apostando pola constitución dunha empresa pública galega de enerxía e fomentando a participación pública da Xunta e dos concellos galegos. O cuarto sería un punto que a vez ten subapartados, entón sería o cuarto ten que ver co respecto ao medio ambiente e di incrementar a vigilancia sobre as garantías medioambientais para asegurar o cumplimento do principio de prevalencia da protección ambiental sobre a ordenación territorial e urbanística. A precaución respecto das posibles intervencións que podan afectar negativamente ao patrimonio natural ou á biodiversidade, e máis a prevención dos problemas derivados da crise climática. Estas medidas de prevención, esta medida xenérica, concretaríase en a. Paralizar cautelarmente os proxectos de todos os parques eólicos en proxecto ou en tramitación que estean incluídos dentro das áreas propostas anteriormente para ampliación da rede Natura e non autorizar novos parques nestas zonas. Paralizar todos os proxectos que afecten a terreos, a áreas que foron propostas para ampliación da rede Natura. O punto B sería realizar unha fiscalización da totalidade de proxectos en proxecto ou en tramitación no noso país para localizar casos constitutivos de fraude de lei. Isto refírese a que se están presentando ou estáse detectando que se están presentando a fórmulas de proxectos que afectan a toda unha área, pero fracciónanse aos efectos de evitar
a fiscalización medioambiental. Entón, o que se propón dende o BNG é que esta actuación, que viría sendo fraudulenta, en canto que se quere actuar sobre toda unha área, pero salvando a legislación de protección medioambiental, bueno, pois que se vixíe isto tamén, non? O punto C sería impulsar un proceso participativo para desenvolver figuras de ordenación e protección do territorio, ampliación da rede Natura, estrategia e infraestructura verde en áreas de interese paisaxístico. Hai un quinto punto que sería garantir unha verdadeira política de transparencia, información e participación cidadá tomando as seguintes medidas. Mellorar a información disponible a través do Rexistro Eólico Galego, modernizando e incorporando acceso áxil a toda a información relacionada. Que a todo este proceso de incorporación de novos proxectos a este programa de implantación da innovación na produción de enerxía eólica, que todos os programas sexan transparentes e que toda a cidadanía poda acceder a eles, poda velos e poda ver que se actúa neste campo con transparencia. Por que se fai isto? Porque estamos diante de programas enormemente sensibles medioambientalmente, socialmente, económicamente, pero tamén económicamente moi lucrativos. Entón é lógico que teña unha especial vixianza isto, non? Despois, promover unha oficina específica con servizos presenciais e telemáticos ao abeiro do INEGA para o asesoramento técnico e administrativo ou de mediación necesaria para a cidadanía, asociacións de veciños, comunidades de montes, etc. A maioría dos parques eólicos afectan, a maioría, unha parte importante, afectan a terreos comunitarios, non de montes. Entón, é importante que eses propietarios teñan un bo amparo, un bo asesoramento a hora de negociar a cesión dos seus terreos, de ser o caso, non? E poñer en marcha as demandas do Observatorio Eólico Galego respecto das recomendacións de transparencia, participación pública e difusión dos modelos de contrato. En fin, non sei se fun capaz de explicar os 5 puntos e os seus subapartados, pero, en todo caso, tédelos aí, tédelos no texto da moción, e a moción vai no sentido que decíamos antes, non? De poñernos efectivamente del lado de que se implanten proxectos enerxéticos respetuosos co medio ambiente, innovadores, pero que efectivamente sexan respetuosos, sexan socialmente rentables e respetuosos tamén co noso país, con Galiza, non? Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Como di na moción, somos a segunda comunidade do Estado en xerar enerxía e non obtemos, como se di, un retorno xusto que compense o impacto social e medioambiental. Aquí supónse que ten que haber un quid pro quo. Eu vou votar a favor. Ben, voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. É certo, non? Asistimos a día de hoxe a unha baja de proxectos de parques eólicos en mans maioritariamente de grandes empresas que cunha legislación feita a medida lánzanse o que parece ser un suculento negocio do vento aquí en Galicia. Este fenómeno prodúcese nun marco normativo que prima a propiedade das grandes empresas, a implantación masiva de parques eólicos cuns criterios laxos a nivel paisaxístico e ambiental, e no que non se aposta pola democratización da enerxía, fornecendo ferramentas que permitan a participación das comunidades atinxidas, fundamentalmente comunidades rurais, nun negocio sometido aos mínimos estándares de sustentabilidade tanto social como ambiental. O Plan Eólico de Galicia
data do ano 1997 e ten como última modificación a do ano 2002, sendo, polo tanto, un instrumento obsoleto e absolutamente desfasado, tanto polos avances técnicos nos aeroxeradores como polos avances a nivel da normativa europea en canto aos estándares de protección ambiental, paisaxística e de participación cidadá que mudaron completamente nestes últimos 20 anos como non podía ser de outro xeito. Todo o avance en legislación medioambiental promovido dende Europa é posterior a ese plan eólico, o que fai que actualmente se estea aplicando un instrumento de planificación que non foi sometido á avaliación ambiental estratégica, como obriga a normativa actual, e, polo tanto, non hai ningunha análise do impacto a escala nacional da actividade eólica, deixando vía libre para que se produzan impactos desexados na paisaxe, no patrimonio e tamén no medio natural. Moi ao contrario, o Goberno galego ven aprobando normas feitas a medida dos fondos voitres, dos bancos, das constructoras e das eléctricas, que son as que copan o capital que controla o negocio eólico, reducindo os prazos, eliminando requisitos e dificultando a participación da cidadanía, botando alfombras vermellas polo noso monte para que estes grandes magnates campen ás súas anchas. Tan improvisada está a ser esta carreira que no frente xudicial xa se ven os efectos, con varios parques anulados, un deles aquí moi preto, en Mazaricos, e con sentenzas contundentes que cuestionan a política ambiental e de desenvolvemento eólico da Xunta de Galicia, sinalando unha carencia dunha planificación integral, denunciando o emprego de instrumentos ambientais obsoletos, a colocación de parques eólicos en posibles zonas de ampliación da rede Natura, a fragmentación artificial dos parques ou o papel pasivo da cidadanía no desenvolvemento eólico, como anteriormente se comentaba. As políticas da Xunta de Galicia de colaboración activa cos grandes capitais permiten que se pase por encima dos dereitos da cidadanía, actuando o Goberno galego como o principal obstáculo para a información e participación das persoas e colectivos que defenden o territorio das agresións ambientais, económicas e paisaxísticas que supoñen en moitos casos estes parques. Un modelo extractivista e desarrollista en máis uns poucos e contra o interese xeral. No ano 2019, Galicia produciu o 65% do seu consumo total de electricidade de enerxías renovables, o dobre do obxectivo que marca a Unión Europea para todos os estados para o ano 2030. Ao mellor, tamén nos deberíamos preguntar se máis eólicos son necesarios e entrar máis ao fondo no debate de se queremos seguir con esta política desarrollista ou empezamos a pensar noutra. Remato xa animando a todos os presentes e a todos os que nos poidan escoitar a asistir o vindeiro día 5 de xullo a Santiago de Compostela, a unha marcha promovida por máis de 20 colectivos que están dando a batalla contra esta política e que se celebra, como dixen, o día 5 de xuño, cadrando co Día Mundial do Medio Ambiente. Nada máis e moitas gracias. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén vimos reclamando un novo modelo que democratice a enerxía eólica, mellorando a súa distribución, a distribución do beneficio e minimice o impacto ambiental e social. Por suposto, pensamos que hai que reforzar as garantías patrimoniais e medioambientais dos territorios afectados pola instalación dos novos parques, que haxa toda a legislación sea cumprida estrictamente. Hai algunhas das cousas que, sería bo que se pudera vincular a implantación de novos explotacións de enerxía eólica a fixación de empresas, se é posible, pois, vendido sexa. E respecto da empresa pública, que se fala nun dos apartados, pois, nós tamén propoñíamos o deseño de figuras específicas para o fomento de parques eólicos comunitarios, reservando unha bolsa de megavatios anuais para a súa posta en marcha. E tamén estudiar a recuperación da figura dos parques eólicos singulares ou outra figura similar de propiedade pública municipal. Nós vamos a votar a favor porque realmente tamén son unhas cousas das que nós estamos preocupados. Voceiro do Partido Popular. Primeiro, deixar constancia de que eu non votei. Non se me tomou en conta cando se proclamou que había pleno. Eu non votei, non votei nin a man nin nada. Cando había pleno? Pareceme
No, sinceramente. espera. Cando? Ausencia. Ausencia, sí. Eu non votei. Pero... Ni levantei a man, nin nada. Pero entón, abstención se colle... Porque saliu mayoritariamente votado. Vale, pero non votei. Bueno, pois intentaremos andar máis solos para mirar. Non, vamos ao que estamos aquí no tema. Tampouco me parece unha urxencia esta moción. Pero, bueno, vamos a rebatila. En principio, o desenvolvemento do sector eólico en Galicia, vamos a utilizar as armas que utiliza o compañeiro de Rianxo en Común, dotarnos de documentación que para min sinceramente non me parece lógica ninguna. Está a levar a cabo conforme a un marco normativo esencial fixado a nivel nacional. Repito outra vez, nacional. Lei 24/2013 do sector eléctrico, Lei 21/2013 de avaliación ambiental, Lei 16 de decembro do 54 de expropiación forzosa, obriga a que a Administración Pública a tramitar os proxectos eólicos que se lle presenten de conformidade coa legalidade vixente, que no caso de Galicia son as mesmas que no conxunto do territorio nacional e incluso máis. Por tanto, compre lanzar e insistir nas seguintes mensaxes. Tramitar non é o mesmo que autorizar. A tramitación administrativa que se realice no procedimento de autorización dun parque eólico que dependa da Xunta de Galiza conta con todas as garantías xurídicas, técnicas e ambientais correspondentes antes da emisión dunha resolución en sentido positivo ou negativo. Neste senso, recordar que todos os proxectos se someten a unha adecuada avaliación das súas repercusións no lugar, de acordo co disposto na normativa vixente, onde se analizarán todos e cada un os posibles impactos sobre o medio para poder determinar a súa compatibilidade ou non. Neste contexto, a normativa ofrece total transparencia á cidadanía a través da exposición pública da documentación dos parques que se tramitan, co obxecto de que poidan presentar as alegacións que se estimen oportunas. Ademais, obriga a petición de análisis e informes aos organismos sectoriais en función das afeccións do proxecto. Por tanto, pretende dirixir a avaliación nun determinado sentido ou establecer novos criterios ou requisitos que significaría instar a unha administración a prevaricar. O modelo eólico galego, por tanto, o modelo da Xunta de Galicia, aboga por favorecer un desenvolvemento ordenado do sector eólico, aberto a quen dispoña de capacidade legal, técnica e económica para participar sempre que sexa compatible co resto das actividades económicas, neste caso principalmente vinculadas ao sector primario e forestal, e desde o máximo consenso con todas as partes implicadas, en particular cos propietarios particulares, comunidade de montes, onde se instalan os proxectos eólicos, respetando os acordos que poidan alcanzar entre promotores dos proxectos propietarios e dos terreos. Neste eido recordar que o artigo 32 da Lei 8/2009, polo que se regula o aproveitamento eólico de Galicia, establece que quedan excluídos de implantación dos novos aeroxeradores aqueles espazos naturais declarados como zonas de especial protección dos valores naturais por formen parte da Rede Natura 2000, conforme a normativa vixente en cada momento. Exceptúanse do anterior as modificacións de parques eólicos en explotación cando dita modificación supoña unha reducción de polo menos o 50% dos aeroxeradores previamente instalados na devandita zona de Rede Natura. Segundo, que a legislación permite que tanto concellos como as comunidades poñan en marcha un parque eólico, que se poñan en contacto con unha empresa que presenten os debidos avais técnicos e económicos. Terceiro, actualmente xa existen mecanismos de información ambiental para as partes pola implantación de parques eólicos ou calquera outro proxecto obxecto de tramitación administrativa. Lei de transparencia. Cuarto, que a Xunta ven de crear a rede de información provincial aos concellos para manter un contacto directo e fluido que permitirá poñer a disposición información de primeira man antes de proceder á preceptiva exposición pública dos proxectos eólicos
sen prexuicio das alegacións deste organismo, así como calqueira outra persoa ou entidade da ZOA, poida presentar no trámite de exposición pública. Lei de reactivación económica non se poderá desenvolver parques eólicos fora das áreas incluídas no Plan Sectorial Eólico de Galicia. A exposición de proxectos que teñan clara incidencia territorial pola súa entidade económica e social e posúan unha función vertebradora no territorio. Sexto, así mesmo, esta lei recolle a figura da iniciativa empresarial prioritaria da que, por exemplo, forman parte os proxectos de xeración eléctrica a partir de renovables cando estean vencellados ao autoconsumo industrial, así como os proxectos eólicos que se encadren nun destes tres casos. Cando creen un consoliden un mínimo de 25 empregos, cando teñan justificada a totalidade dos compromisos industriais, emprego ou investimentos derivados da orden do 29 de marzo de 2010 ou cando xeren un volumen de investimento superior aos 20 millóns de euros. Isto é seguir co mismo. Na actualidade, o funcionamento está en torno a 180 parques, son unha potencia instalada de preto de 4.800 megavatios, que fan de Galicia a segunda comunidade autónoma con máis produción eólica, e sería andar redundando o tema. Por lo tanto, nos consideramos que a situación está en condicións ben para seguir xerando traballo, para seguir xerando postos de traballo, e que non se afecte para nada ao que é a ecoloxía de Galicia. Entendo que a moción, precisamente, basicamente, sí que fai unha aboga polo que son as enerxías renováveis, sí pola mellora da enerxía eólica como unha das fontes de enerxía do país. En ese sentido, o que busca é que estes proxectos teñan as maiores garantías posibles. A moción, polo tanto, non vai contra ese carácter de potencia eólica de Galiza e de enerxía eléctrica, pero sí que fai fincapé en varias cousas que eu creo que foron perfectamente descritas na moción e non quero redundar niso, que é a sospeita, ou non a sospeita, sino a certeza de que boa parte desa potencia eólica e desa potencia en canto a xeneración de postos de traballo ou beneficios empresariais non está quedando aquí. A prova está de que neste momento que hai un grandísimo estoupido de proxectos e de parques eólicos por todo o país, pecha unha das grandes produtoras, Siemens Gamesa, e prácticamente nos quedamos sin factorías de produción de muiños de vento no país. Esa é unha realidade. Poderíamos tamén pelear un pouco, seguir discutindo a donde vai a enerxía eléctrica que se xenera nestes muiños de vento. Boa parte dela a empresas radicadas en Madrid e ningunha empresa facendo toda a súa investimento fiscal no país. Incluso a propia Natur de Unión Fenosa traslada o centro de control, o centro financeiro, o centro hasta de averías e de control de averías trasladou a Madrid, cando a maior parte da produción ten aquí. Entón, esa reflexión faina a moción, eu creo que acertadamente. É dicir, estando a favor da enerxía eólica, creemos que hai maneiras de fomentar que esa enerxía eólica, esta gran produción, esa segunda potencia que se fala que somos do Estado español, que haxa máis posibilidades de que se siga beneficiando máis a poboación en xeral e que se socialicen de alguma maneira os beneficios. A moción tamén ten outro pé alrededor do tema medioambiental, e fai bastante fincapé niso, unha rede Natura que se está intentando por todos os medios, por moitísimos axentes sociais, aumentar. Encontrámonos que temos unha da rede Natura máis pequena do Estado, coas menos zonas protegidas como rede Natura do Estado. Evidentemente, hai propostas de aumentala e, de alguma maneira, a moción o que quere dicir é que esas propostas de aumento da rede Natura que tamén se compatibilicen con este aumento, porque senón nos encontraremos que, cando vayamos a ampliar a rede Natura,
pois xa moita desa rede estará inzada de parques eólicos. Daí que haxa unha forte fincapé na rede Natura de ninguna maneira, en a ampliación que se busca da rede Natura, que tamén haxa unha paralización. E logo tamén ten outro pé, xa máis miúdo, pero que tamén se ten detectado, que é a fragmentación de proxectos. Fragmentación que leva que un proxecto que ten determinada dimensión, en determinada zona montañosa, se divida en pequenos subproxectos de menor xeneración, de menor potencia de creación de enerxía, co que conleva non só esa fragmentación, o que conleva é que o impacto ambiental, o estudo de impacto ambiental que se realiza sobre eso, deixa de ser, por así decirlo, de primeiro nivel a dividirse en 2, 3, 4 ou 5 impactos ambientais distintos con procedementos máis laxos. Se fora un único parque, como é a realidade de moitos deles, que son zonas amplas e con moitísimos muiños de vento, que se fai repartilo 4, 5, 6 e se dividen para os trámites ambientais, se subdividen para que non poidan investigarse ou non sexan analizados coas leis completas ou os proxectos de impacto ambiental que merecería a realidade, que é un conxunto de proxecto e non un proxecto eólico fragmentado. Por tanto, eu creo que a moción fai fincapé niso, aboga pola enerxía eólica, entendemos que é positiva, pero o que non estamos dispostos é, efectivamente, que non se está vendo un retorno real desa economía xenerada no país, que as leis medioambientais, ao fragmentarse, son máis laxas e que nos encontramos que a protección real en rede Natura do país é moi pequena frente a outras nacións xa do Estado ou incluso de europeas, onde hai unha rede Natura moito máis ampla que non permitiría que se desenvolvera así. Vai vir algunha outra moción, porque hoxe saía xa na prensa que queren dar vía libre a outros proxectos de desenvolvemento no mar, no océano. Nos van chantar tamén muiños en zonas costeiras do país. E vai ir o mesmo argumento, que a rede Natura, nós consideramos que o país sobra, de alguna maneira non hai por que afectar a riqueza pesqueira, paisaxística, e non hai por que ir á costa para xenerar muiños de vento, e que hai outras zonas do Estado que perfectamente poden absorber a necesidade de implantar a enerxía eólica. E digo que vai vir porque se avanza esa pelexa. No seu día o Parlamento galego puxérase no seu conxunto, pero xa comeza a haber fisuras e, polo tanto, encontrarán que moita da xente vinculada a mar e moitos concellos costeiros van iniciar as súas accións para evitar que isto aconteza así, como pasa con boa parte dos muiños de vento do país. Polo tanto, vamos pasar a votación. Votos en contra. Abstencións. Os 3 do Partido Popular. Votos a favor. PSOE, BNG, Cidadáns e Rianxo en Común. Ben, pasamos á seguinte moción, que é do Grupo Municipal do BNG, retirada do recurso contencioso administrativo ao Plan Xeral de Explotación Marisqueira, defende a urxencia, votamos e despois defendemos o conxunto da moción. Bueno, a urxencia porque efectivamente ahora está habendo un problema a respecto dos plans de explotación marisqueira e de traballo nos parques marisqueiros, un problema regulatorio ou competencial, pero que, se non se resolve correctamente, vai a afectar, digamos, a actividade marisqueira que se está facendo nas rías. Entón, é lóxico a nosa preocupación e é lóxico tamén que, como corporación, expresemos esta preocupación, non? Que é o que quere, de alguna maneira, traer aquí a moción. A urxencia porque iso é ahora mesmo e a necesidade de resolvelo é urxente, claro. Nada máis, moitas gracias. Votos en contra da urxencia, abstencións,
Votos a favor? Ben, pois pasamos a defendela porque prosperou a urxencia da moción. Bueno, o motivo da moción é a situación actual que hai a respecto da regulación dos parques marisqueiros. Aprobouse por parte da Xunta de Galicia un novo plan de regulación dos recursos marisqueiros e esta nova regulación choca en algún aspecto coa legislación do Estado. O Estado recurriu en recurso contencioso o proxecto da Xunta de Galicia e iso está creando un conflito, máis que un conflito, está creando unha preocupación evidente en todo o sector afectado, non? Entón, a proposta, primeiro, a valoración que facemos, por unha parte, hai que mellorar o que as competencias nosas, galegas. Ahora mesmo só hai competencia en regulación e o conflito está en que a competencia sobre as autorizacións e concesións son do Estado e iso mellor había que revisalo de feito que a Xunta non teña que depender desas autorizacións e das concesións, non? Entón, hai, por unha parte, un aspecto competencial. Neste punto debemos destacar que por parte do Partido Popular nos últimos anos se tuvo unha actitude enormemente pasiva e deixada a respecto da incorporación de competencias, da mellora de competencias, contrariamente ao que está acontecendo con outras comunidades, non? Que están incorporando competencias e mellorando o seu ámbito competencial. Entón, un primeiro aspecto é que a Xunta de Galicia ten que ter tamén esa preocupación de mellorar o seu ámbito competencial. E despois, en segundo lugar, evidentemente, este problema que ao final é un problema normativo, entre as dúas administracións teñen que poñerse de acordo para resolvelo. O que non ten sentido é facer vítimas de todo este problema a xente que está traballando do mar. Nos entendemos que o problema pasa pola retirada do recurso contencioso e tamén se a Xunta de Galicia ten que facer algún trámite de autorización que se houbera traballado digamos, o seu ámbito competencial, pois o mellor non tiña que facer, pero se o ten que facer, lóxicamente debe facelo, a efectos de evitar esta situación que efectivamente é unha situación de alguna maneira que pon en risco, pero a vez semella que se está chantaxeando un pouco pois co traballo de todas estas persoas, non? Entón, a moción, fixen unha exposición pois un pouco dos motivos e un pouco así por riba de cal é a situación neste eido do marisqueo, e os acordos que se propoñen son dous. Un é instar ao Goberno do Estado a retirada inmediata do recurso contencioso administrativo interposto polo Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico contra a orde de 21 de decembro de 2020 polo que se aproba o Plan Xeral de Explotación Marisqueira para o trienio 21-23. E dous, instar a Xunta de Galicia a activación da Comisión de Transferencias co obxecto de iniciar o procedimento para o traspaso das competencias pendentes a Galiza, nomeadamente, e tal e como se acordou polo Pleno do Parlamento Galego no mes de marzo, a xestión do dominio público marítimo terrestre e a ordenación do sector pesqueiro e de investigación oceanográfica. Son uns puntos moi claros e que
expoñen de xeito bastante máis claro o que eu dixen antes dun xeito mellor un pouco máis deslavazado, pero os puntos en sí son moi claros. Instar a retirada do contencioso e pedirlle á Xunta que traballe na incorporación das competencias na xestión do dominio público marítimo terrestre, que é o que está provocando ahora mesmo o problema e o conflito. Nada máis, moitas gracias. Voceira de Cidadáns. Rianxo sabemos que é unha vila mariñeira por tradición e vese profundamente afectada por este plan, así como por unha nova normativa que queren traer de Europa, pola que xa se manifestaron nesta vila e noutras mariñeiras, que queren a sacar adiante o diario electrónico ou cámaras, entre outras cousas. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Nós tamén imos votar a favor e compartimos os argumentos esgrimidos durante a exposición de motivos, nada máis. Voceira do Partido Socialista. Nós, por suposto, estamos preocupados porque o feito de que isto se judicialice pois pode afectar aos que realmente viven deso que é o sector marisqueiro. Na exposición de motivos nos vemos que non podemos estar de acordo porque a presentación de informes preceptivos ven sendo un proceso habitual para estes procedementos de sempre, sen que existiran notorios problemas ata o momento. Por iso agora non tiña por que ter existido. Simplemente é que a Xunta tiña que solicitarlle ese informe e non tiña por que ter pasado a ese recurso no contencioso administrativo. Por iso nós solicitaríamos que fixéramos constar nos acordos o de instar a Xunta, mentres non ten a competencia para non ter que pedirlle permiso a nadie, pois instar que presente canto antes o papel para que inmediatamente se desactive o recurso contencioso administrativo. Pareceme que é importante que se sepa eso, porque realmente onde nace o problema é aquí. No momento en que non é que aparecera de sorpresa, senón que foron avisados e non o fixeron. Eu creo que é de responsabilidade, se non contas ca competencia transferida, pois tens que facer o que hai que facer. Tamén as outras persoas, cando temos que facer xestións, temos que adaptarnos á normativa. Entón, pediría que se fixera constancia realmente que o feito de que a Xunta canto antes presente esa solicitude, pois ese desactive tamén inmediatamente o recurso para que non se vexan perxudicados para nada o sector marisqueiro, porque valles o pan de cada día neutro. Estamos de acordo con ese encontro. No punto primeiro xa se insta ao Goberno Central a que retire o recurso. Se o retira, non hai que instalo dende outra administración. Pero retira ou, quer dicir, eles tuveron que pasar. Pedimos ao Estado que retire o contencioso e a vez pedimos á Xunta que pida que se retire. Non, digo que o retire, non. A Xunta instamos a que presente canto antes a solicitude para ese informe preceptivo. Que presenta a solicitude de retirada de recurso. É outro tipo de documento. Que faga, non. É unha especie de avaliación, non é retirar, nós non pedimos que retire nada. O que se pide incluir, me estou a referir. Incluir, non sei se me expliquei, donde nace por o motivo por o que está, tuvo que ir ao recurso contencioso administrativo, ese é porque a Xunta non solicitou, non fixo solicitude de que quere utilizar a costa para mariscar. Entonces, ese papel é o que non se presentou no Ministerio, foi a raíz deso donde, claro, tens que presentalo canto antes, e canto antes se presente, antes se retira. E que se faga canto antes para que non perxudique aos realmente interesados e perxudicados, que é o sector marisqueiro. A mí gustaríame saber cal é a razón de que a Xunta nesta ocasión non o presentara. Eu non sou o representante da Xunta. Non, eu estou falando, ahora miro... Nin vostede tampouco é o representante do Goberno Central, evidentemente. Para nada. Non estou defendendo o sector... Unha cousa que me deixa ben clara. O sector marisqueiro é o que me importa. O primeiro é que o Partido Popular de Rianxo, saquemos o anagrama de Partido Popular, xente que está aquí loitando para que a xente poda traballar por Rianxo, presentou unha cousa similar fai casi un ano.
tildóusenos de que era un acto electoralista. Cosa que eu, sinceramente, cada vez quedo alucinando máis. Non sei a que se refire. Sí, por la lei de marisquería, lei de tal, sí, podía, sí, é certo. Sí, botándolo lá fora todos, sí, coño. Sí, é certo, sí. Non era outra historia. Bueno. Isto se chama plan de Pero explotación, ahora, plan xeral de explotación marisqueira. Espera un esto... momentiño, porque, a ver, aquí o ordenado ten que facerse da seguinte maneira. Perdón, voulle dar a palabra dentro un momento para que expoñe usted o seu punto de vista. Agora mismo está a voceira do PSOE, presenta unha proposta, unha emenda que é labor do BNG incluíla ou non, porque somos os que presentamos a moción. Isto é así. Se o BNG decide presentala nos termos que tal, se presentaría, se votaría a moción con esa emenda e se pode estar de acordo ou non de acordo. Entón, ela presentou unha emenda que valoraremos agora na próxima intervención que fagamos se engadimos ese tramo ou non. Ahora, ten a palabra para falar da moción a meu compañero que vai ser o que vai defendela. Voceiro do Partido Popular. Boas tardes. Efectivamente, nós pensamos e témolo totalmente claro de que aquí o grave problema que hai en todo isto e para que isto non se judicializara, como estamos no tema, era o traspaso das competencias a Galicia. Esa eu creo que sería a gran clave para que de alguna maneira todo isto volvese a unha normalidade e verdadeiramente que houvese unha tranquilidade e unha paz de cara aos nosos mariscadores e mariscadoras, non só daqui de Rianxo, senón en xeral. Aquí hai un problema entre dúas administracións, o goberno autonómico e o goberno central. Por algún motivo hai unha falta de entendimento do que se quere ou que se deixa de querer. Nos está levando a un término que é o da judicialización neste sentido. Que podemos decir? Nos verdadeiramente nos podemos poñer na piel de quen está verdadeiramente resentindo toda esta situación, que lógicamente son os mariñeiros e as mariñeiras que están aí a pé de playa todos os días. Non podemos decir moito máis que eso. É que verdadeiramente, atendendo as características deste asunto, a confrontación está totalmente clara. O recurso que non podemos dar máis explicación, é que tampouco o temos, o sea, é unha cuestión que está aí, está judicializado e, bueno, pois, como ben decía o alcalde, que é cuestión dun trámite, dunha avaliación, efectivamente. Entonces, pues bueno, habrá que esperar, tanto dun lado como do outro, a ver que é o que deciden. Con presentar o papel que non teñen presentado, desactivase, entendo. Sí, Carme, pero eu tamén o entendo que tan solo sería o tema de presentar esa documentación, pero a fin de contas hai un enfrentamiento. Nos temos totalmente claros que, lógicamente, é por un tema dun marco de competencias. Punto, non hai máis. Pero mentes non existen. Eu creo que a moción por parte do BNG vaise aceptar o terceiro punto, pero fai fincapé un pouco a moción en dous acordos iniciais, que son a retirada do contencioso, absolutamente claro, a este plan de explotación, plan xeral de explotación marisqueira. Primeiro, retirada do recurso que presenta o Goberno do Estado. Segundo, para prevenir para o futuro que se dean este tipo de circunstancias, o BNG pide que se active a Comisión de Transferencia para que nos dean a xestión completa do dominio público marítimo terrestre e ordenación do sector pesqueiro, que non haxa que chamar ao Estado para nada, que sexa competencia 100% de Galiza a de xestionar os seus recursos pesqueiros, co que xa non habería pé a que houvese por parte do Estado ningún tipo de recurso contra o plan xeral, porque xa sería competencia propia que o aprobáramos aquí. O terceiro, para favorecer tamén, como facemos en moitas ocasións, que se incorpore tamén o Partido Socialista a esta moción, se inclúe unha engádega, un punto 3, que sería instar a Xunta a presentación da documentación necesaria por parte requerida polo Estado mentres non se fai a transferencia completa. Creemos que non
impide que lle sigamos reclamando ao Estado o cese e a retirada do recurso, non quita para que a vontade inequívoca sexa ter todas as competencias, pero se polas partes poden facer algo entrega de documentación, pensamos que non se debe chegar a isto, para que quede claro os 3 puntos. E eses son os que se someten a votación, vale? Entón, non están invalidados, son 3 puntos absolutamente independientes. Retirado do contencioso, que non pinte nada o Estado aquí, punto 2, que sexa o propio país, e terceiro, mentras non sexa isto, que haberá que activalo de alguna maneira nunha comisión de transferencias, mentras non se produza iso, que de alguna maneira as administracións estatais e autonómicas, pois de alguna maneira teñan unha boa razón e se aveñan a entregar ese tipo de documentación, de ser o caso, evidentemente. Vale, estes son os 3 puntos que se presentan. Entón, dito isto, votos en contra, abstencións, votos a favor, voto en contra un representante do Partido Popular, 2 abstencións de representante do Partido Popular, e Ciudadanos votou a favor, non? E o resto dos partidos a favor. Ben, pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Fai un mes preguntei ao señor alcalde cando se ian a repasar as alegacións denegadas do Peixón. E vostede falou que na volta dunha semana ou 15 días comezaríanse a mirar. Fai un mes. Que pasou? Estamos a finais de maio e ainda non se fala dos orzamentos. Imos a seguir este ano tamén con orzamentos subrogados. E outra pregunta é que debido ao mal tempo os areais apareceron cheos de argazo. Para cando empeza a limpeza deles? E cando lle tocará aos que non se consideran como principais? E despois un rogo que pedirlle aos dos postos de mercadillo que recollen o seu lixo e que non o deixen debaixo dos postos. Porque os días de evento hai papéis e bolsas que voan cara a outros postos e cara ás rúas anexas, chegando incluso a molestar a clientes que están sentados en terrazas dos bares. E tamén se pode pedirlle á administración competente o arraixo do semáforo de Muiños, que hai luces que están afundidas e se dá a luz non se ven. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nos, bueno, un poquinho como lle pasou a señora Resúa, nos estivemos esperando tamén esa chamada para esa xuntanza de portavoces a que saludeu no pleno anterior, para, creo recordar, ter un primeiro contacto cas alegacións. Nunca se produciu esa chamada. O certo é que a estas alturas tampouco non esperamos xa que se produza de maneira inmediata, mas cabería ser un pouquiño máis prudentes a estas alturas de partida a poñerse prazos para incumplilos, porque a problemática, como todos sabemos, ven de lonxe, vai xa 6 anos e medio dende que se aprobou inicialmente o Peixón. Hai moitos veciños e veciñas que están pendentes de avances para poder afrontar problemáticas persoais de diversa índole, entón cabería ser un pouco máis serios nesa cuestión e esperamos tamén outro prazo, ¿no? a ver cando se produce. Vimos nos decretos da alcaldía unha sanción de sanidade ao Consello de Rianxo polo mal estado no que se atopa o mercado municipal, unha sanción de 600 euros por ter, segundo se di, puntos de luz sin protección, puntos de eliminación de aguas residuais en sistema de sifonaxe, paredes próximas aos baños deterioradas, etc. Segundo os praseiros, estas problemáticas foron notificadas en diferentes ocasións e recentemente, nunha moción que Rianxo en Común presentou, tamén se aludiu a elas, pero, polo visto, deixáronse estar. Vanse solucionar, agora que ata en sanidade conocen o estado do noso mercado municipal, ou tampouco así. En relación a isto, cabe tamén mencionar o estado do parking que está debaixo, que comparte moitas problemáticas anteriores e que ten outras que son propias da infraestructura, como poden ser
coches que están en práctico estado de abandono dende moitos meses e demais, e que poden conlevar outras problemáticas anesas e que tamén cabería afrontar. Non sei se teñen pensado unha actuación quizáis de carácter máis integral, como aludíamos naquela moción a que fixen referencia. E sin sair da praza, temos que comentar tamén unha problemática da que son coñecedores e que nos leva a plantear a urxencia de modificar a ordenanza reguladora do mercado para posibilitar que nun futuro poidan adxudicarse de maneira directa aqueles postos que tristemente están desocupados e que a día de hoxe se deben adxudicar a través de concurso. Hai multitude de exemplos por todo o Estado na que as ordenanzas contemplan ferramentas para poder facelo así. Non sei se teñen pensado afrontar esa modificación que comentamos. Falábamos tamén no pleno anterior do pago, ou mellor dito, do non pago das axudas do programa PEL Reactiva da Diputación da Coruña. Por poñer un exemplo, o Concello de Boiro procedeu ao pago das axudas na primeira semana de abril. E a pesar de que no pleno anterior se falaba dun intento para sacalas adiante a menor tardanza posible, os comerciantes de Rianxo que foron adxudicatarios das axudas seguen esperando a cobralas. Non sei se teñen previsto algún tipo de prazo ou directamente se desiste dese intento. E tamén, a comezos de mes, concretamente, o día 5, registramos un escrito á atención da Alcaldía solicitando que se valorara a posibilidade de suscribir un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia, como xa fixeran municipios como a Pobra, Carballo ou Narón, por citar algúns. Un convenio para a concesión de axudas ao sector da hostalería, cuxos negocios quedaron afectados polos peches regulados na normativa ditada polas autoridades sanitarias por causa da COVID-19. Instábamolos a suscribir o dito convenio e a complementar as axudas con 1.000 euros por cada un dos establecementos de hostalería do noso municipio que solicitou as axudas da orde do 22 de febreiro para o programa relativo ao sector. Como de costume, non recibimos resposta algunha ao dito escrito. Non sei se hoxe nos poderían responder e explicar as razóns que levaron a non suscribir o convenio ou, de ser o caso, se ten pensado facer algo ao respecto nos próximos días. Temos tamén un tema que ven de lonxe relativo a un paso de peóns preto da praia de Tanxil, que estaba, cuxa implantación estaba valorada positivamente. A día de hoxe, falo de memoria, creo que data de fai 2 anos esa valoración. A día de hoxe o certo é que non se procedeu a instalar o dito paso. Non sei se teñen previsto facelo de cara á nova tempada de verán. E outra pregunta é relativa tamén a unha especie de adxudicación que vimos nos decretos da Alcaldía relativa ao servizo de xestión de animais abandonados. Modificouse ou cambiouse de persoa que facía esa atención e agora, como dixo, adxudicóuselle a unha empresa que se chama Ethical Service for Animals SL. Na nosa opinión, e sen ánimo de confrontar, sería máis lóxico que este tipo de cousas, e que son prácticamente unha adxudicación dun contrato que lle supón ao Concello de Rianxo aproximadamente 7.000 euros mensuais, e para o que, polo visto, non se valoraron outras alternativas. Ao noso punto de vista, este tipo de cuestións deberían ser tratadas, senón en sesión plenaria, cando menos sí, co resto dos grupos. Esta e outras que temos aludido nestes 2 anos que van de legislatura. A pesar de que reiteradamente se nos di que se fará un esforzo por ir cara aí, o certo é que non se fan, os plenos apenas teñen contido, ou os contido que teñen, como vimos hoxe, e as propostas que veñen por parte do Goberno e nomeadamente da Alcaldía son para instar a outras administracións, e as cuestións propias desta administración e que atinxen directamente ao funcionamento desta administración
quedan nas actas da Xunta de Goberno ou quedan nos decretos da alcaldía e non somos partícipes desto. Non sei se lles parece lóxico esta de maneira de actuar ou se, polo visto, teñen previsto cambiála como outras veces teñen aludido. Nada máis e moitas grazas. Solo dúas cuestións. Como ben dicía Xulián, no mesmo sentido o PEL reactiva a situación del, porque lógicamente hai comercios que están sin cobralo. E despois un matiz que quería facer en relación ao que comentache, o que se comentou antes sobre a moción que presentou Rianxo en Común por o acceso á zona do Pazo. A ver, eu como traballador dun servicio de emerxencias sanitarias e lóxicamente que acudimos ali innumerables ocasións, de feito, ainda acudimos hai 2 semanas con resultado de falecemento, o problema ali, o noso problema que temos, tanto nós como compañeiros de bombeiros e demais, non é o ancho de vía, é o giro. O sea, é imposible, e iso non hai maneira de solucionalo. Posiblemente nesa zona na que se debateu aquí sobre elo, efectivamente, eu teño atendido ali a algunha familia, concretamente a dunha familia que hai que abordala por a casa de abaixo, e hai que tirar de camilla demais, pero que non queda outra alternativa nesa zona. É moi complexo. Por iso, antes non intervín, pero ora quería deixalo de manifesto que non é tanto o problema do ancho de vía, sino en sí o acceso e o giro. E aí é prácticamente, se nos cunha ambulancia cas medidas que temos hoxe en día non somos capaces de entrar, un camión de bombeiros é prácticamente imposible. E nada máis, gracias. Na medida do posible... sí. Quería fazer un apunte. Falando de deporte, apoiar o deporte, apoiar a cultura, me parece correctísimo. Pero parece que, non sei, que me dá de que acabamos de ter un campeón do mundo ahora mismo, no piragüismo, que vai ir ás Olimpiadas, que é o primeiro rapaz que vai no Concello de Rianxo a unhas Olimpiadas. É que o Concello non teñe máis palabras. Sei que usted directamente sí que o felicitou, pero digo a nivel institucional como Concello, que non teño un pouco de referencias hacia ese rapaz. Non. Porque algunas cousas están en marcha para o autista. Contesto xa ou... Sí. Vamos a ver. Está por o final. Nós desde que Madrián está competindo xa a nivel como está, todas as semanas, todos os días tengo contacto con él. A punto acabou a carreira, este concelleiro puso en contacto con él. Este concelleiro puso en contacto con él, a punto acabou a carreira. Todos os días estamos con él en contacto. Non son as noticias que eu teño, verdad? Bueno, pois non vou desconfiar da súa palabra. Eu teño constancia de que de todas maneiras, do alcalde, nada máis. Sí. Bueno. E por outra parte, non vin a que a nivel do Concello que haxa unha nota de prensa que non haxa nada, que diga que temos un rapaz olímpico. Ti non sigues a página de deportes, verdad? Usted non sigue a página de deportes. Eu non sei que Usted non sigue a página de deportes. Non sei que é a página de deportes. Pois se siga a página de deportes. Bueno, momentiño. Aparte de que se vai a recibir, tan pronto volvo a hora de Polonia, vai a recibir no Concello. Como fixemos co de Remo. Non sei, por favor. Eu estou... Que usted me diga. Xa está. A ver, este é perdón, é un apartado de rogos. Este é un apartado de rogos e preguntas. Por lo tanto, se pregunta e se responde e acaba aí a discusión. En todo caso, eu pola miña parte tamén teño que decir que efectivamente Adrián se lle ten en grandísima estima. Eu constame que a través das redes sociais é constante o orgullo de Rianxo, por iso se cadra, efectivamente, podemos nalgún momento ter unha recepción oficial cando a situación tamén se normalice para recibilo. Recibeu algún tipo de axudas por parte de algunha empresa facilitado polo propio Concello. De feito, eu creo recordar, se non me engano, hai unha foto de hai un ano, 2 anos, das
PAS, aínda que non compite nun equipo do Concello, dá igual, favorecese a cousa. De todas maneiras, tomamos nota para si podemos mellorar un pouco esa cousa que se faga, pero por parte nosa, desde logo, hai todo o cariño e se está facendo todo o esforzo posible en buscar incluso patrocinios privados que axuden públicos de poder ser a súa estancia e a súa viaxe a representar ao Estado español. Tamén o teño que dicir, porque xa que sale o tema, para min é inconcebible, e xa o dixen máis veces, que un representante do Estado español reciba ou ande a mendigar, e así o teño que decir, por concellos, por empresas, por mesmo administración autonómica, axudas para representar ao Estado español en determinadas competicións. Sergio Ramos, Iniesta, Xavi, etcétera, non se pagan o seu chándal, non se pagan a súa viaxe, págaos a Federación. E, sin embargo, deportes como os que acabamos de falar teñen que andar a pedirlle aos concellos. Para min iso é algo increíble. Increíble. Estou convencido de que os directivos incluso das federacións non se pagan eles as viaxes como se fan os deportistas. Nin se pagan os chándales nin a roupa. Estou convencido. E a estes rapaces sí que teñen que andar facer un peregrinaxe por moitas administracións. Tiñan que estar, no momento que representan a un Estado ou unha federación, tiñan que estar financiados por ese Estado e por esa federación, e non a dar a pedir cartos e andar a buscar roupa ou material por aí polos camiños de Deus. E iso é así. E é con estes deportes, porque cos outros non hai problema. Pódense negociar as primas millonarias, para os grandes deportes. E para estes rapaces, para esta xente que vai a un deporte minoritario, pero que sí que é seguido na súa terra e no seu lugar de orixen, teñen que buscarse as favas para poder competir. Non é normal. Non é normal. Non é normal. Ben, contesto as dúas preguntas relativas ao PEL reactiva. Hai unha demora, efectivamente, grande. Tamén lle teño que decir que moita desta demora non é tanto polos servizos do Concello como que están intentando que a xente leve o 100% da súa subvención, que reciba o 100% da cantidade que está asignada. Esa é unha das razóns do retraso que moitas persoas a día de hoxe aínda foron incapaces de facer ou de entregar toda unha serie de documentación da axuda concedida porque non son quen de achegar facturas de alugueiro, facturas de material, facturas de compra porque se están facendo gastos en negro, así directamente, que son imposibles de xustificar e engadir. Entón, se un empresario ten 1.000, 2.000, 3.000 euros, ten que entregar 1.000, 2.000 ou 3.000 euros de factura de alugueiro. E se o pagou sin seguir aos canles normais controladas por Facenda, pois agora hai un problema. E se está intentando que acheguen ao máximo posible as cantidades totais para proceder ao pago total. Ora, teñen xa a instrucción, non podemos esperar máis, entón xa se lle deu a instrucción ao Departamento de Emprego que axiña peche coas cantidades que haxa e a día de hoxe o material que ten de entregado para poder xustificar a axuda. Que non demoren, porque ao final van pagar os xustos polos pecadores, os que entregaron o 100% da documentación aos que están no 70, no 60 ou no 50% de entrega desa documentación requerida. Por lo tanto, e isto é así, non se fai por demora, nin porque estean esperando ou agardando que pase algo, sino que esta é a realidade da situación. Hai moitos empresarios, ou algúns, que non son quen de entregar as cantidades e estamos agardando que ven directamente os seus xestores ou a persoa que xestionou a súa subvención que se acheguen a ese 100% posible da cantidade asignada, porque a realidade é iso, que moita desa cantidade non lles chega porque son incapaces de entregar esa documentación. Efectivamente, falou en inglés, eu a verdade que o nome en inglés non me sona, os cans de Rianxo foron a
a unha empresa que se chama Xestión Ética do Abandono, ten un núcleo geolóxico regulado. Foron ali porque aquí tamén viñeron moitas veces coas críticas do lugar onde se encontraban en Dodro, e o que decidimos foi, mentres non podemos participar ou non se fai un proxecto colectivo común ou colectivo comunitario de varios concellos de Canceira, pois decidimos que estiveran ben xestionados nun local no Concello de Zas, como creo que son 20 e tantos concellos da provincia da Coruña que están ali cos seus cans, e o que podemos comprobar é que foi prácticamente chegar, nas primeiras semanas xa chegar aos niveles de adopción interesantes que están facendo que esa cantidade inicial se estea reducindo sustancialmente. En Dodro, tamén teño que dicir que grazas á persoa que atendeu sin, pois seguramente ter ao 100% as súas instalacións, sí que nos sacou dun problema durante moitos meses de traballo cos cans, pois chegamos a acumular 30 e algo, casi 40 cans. Foi chegar a esta empresa, nunha empresa, xa digo, perfectamente regulada e autorizada pola Xunta, e os cans prácticamente en 15, 20, un mes están, houve varios procesos de adopción e se encontra neste momento de 30 e tantos, casi 40 a 20 e baixando, para deixar un pouco a normalidade entre 10, 12, 15 cans por mes, que é un pouco a idea que hai de cifra, por mencionar unha cifra media, que evidentemente moi lonxe deses 40 cans, casi 40 cans abandonados que tuvemos. Entón, entendemos que o paso é positivo, non é o paso ideal, nos gustaría ter máis cerca un espazo como este, pero hai que traballalo e conforme se vaya traballando se poderán pasar a regular aquí. Ora, sí que estamos satisfeitos do nivel de cuidados, do nivel das instalacións, da legalidade das instalacións no que están estes cans, xa digo, chámase Xestión Ética do Abandono, está en Zas, en Brandomil en concreto, poderemos facer en algún momento unha visita para que vexan un pouco a realidade dos cans nas súas canceiras e do sistema de adopcións e cuidados que teñen os cans de Rianxo. Tamén se están encargando, de alguma maneira, de facer recollida dos cans, está incluído dentro do prezo, está incluído tamén o tratamento con gatos, tamén se están empezando a reducir algunhas colonias de maneira sistemática, co procedimento que é perceptivo de tratamento de recollida do gato, de esterilización, para un pouco intentar que eses gatos saen adiante, pero que non sigan aumentando a poboación. E estamos moi satisfeitos, xa digo, da reducción prácticamente nun prazo dun mes, mes e medio, 2 meses, de reducir a mitade e ir polo bo camiño para quedarnos entre 15, 12 cans, que sería unha media moi positiva frente aos casi 40 que chegamos a acumular. Cando sexa posible, buscaremos outra fórmula máis cercana, compartida seguramente con algún outro concello, pero a día de hoxe queríamos sair do foxo de alguma maneira no que estábamos en Dodro, cun aumento desproporcionado de cans e de abandonos, para chegar a un número que sexa xestionable por calqueira canceira de tipo comarcal. No que ten que ver co convenio coa Xunta, estamos agardando, nós tamén agardamos por esa presentación do orzamento, porque para poder dar temos que ter unha partida aprobada. Por lo tanto, tan pronto poidamos traer a aprobación ao orzamento municipal, haberá unhas partidas que se irán distribuindo, entre elas esperamos poder contar cunha partida para determinadas actuacións para o comercio local. Sin orzamento, evidentemente, non tiñamos posibilidade de achegar cantidade ninguna, é algo que esperamos solventar. Esta semana, o que ten que ver co orzamento, prácticamente a interventora pechou o que é a liquidación, unha liquidación que ten un remanente positivo e que permite, con ese remanente positivo, facer pagos atrasados a proveedores, eliminar eses retrasos posta ao día, as facturas tamén de anos anteriores, deste ano,
e incluso tamén dá para unha cantidade que se podería distribuir para as diferentes áreas, entre as que podería estar unha cantidade para o comercio local. Cando falamos de praza problemática e a ordenanza, o Concello tan pronto soubo da existencia dun interese por parte dun adxudicatario ou adxudicataria para ir a unha das prazas que hai no mercado, inmediatamente tirou da última contratación, que foi hai 2 anos, ou 2-3 anos, creo que sí, 2019, para ver se era posible a adxudicación directa a partir desa ordenanza. A resposta dos servicios xurídicos, se non me engano, era de que só é posible por lei 1 ano despois de que cesara ese momento. É dicir, que ese ano pasou, evidentemente, e non era posible facelo directamente. Estáse rematando o proceso novo para sacar outra vez a licitación, co que eu creo que nos vindeiros días, se non me engano, cando ten previsto sacalo xa definitivamente, e abriría un novo prazo para adxudicar prazas no mercado de abastos. Non sei se é un problema de ordenanza reguladora, non sei se é posible a adxudicación directa, eu quería velo, se é posible a adxudicación directa por medio da ordenanza dun espazo municipal, ou sea, a venta dun espazo municipal, pois tamén é cuestión de velo, e se é un problema de ordenanza, hai que miralo. Tampouco nos iba a axudar, porque unha modificación de ordenanza tamén é un proceso que nos vai levar varios meses entre presentación, aprobación inicial, exposición pública, etc., etc., é un proceso longo. Si se pode combinar agora concurso no inmediato e preparación de ordenanza de tesourería para axudar a que estas situacións se resolvan de algunha outra maneira, pois adiante. Haberá que pedir, evidentemente, os informes, pero xa digo, a resposta que se nos deu por parte dos servizos xurídicos no momento que plantexamos a posible adxudicación directa que favorecese con rapidez a instalación inmediata, pois non foi posible. A ordenanza non serviría tampouco, porque tamén son varios meses de traballo. O estado do parking, eu creo que evidentemente todos o coñecemos e é necesario leválo a un plan de obras, que efectivamente é cuestión de presentar unha proposta cando se plantexan obras para o POS, por exemplo, o plan único da Deputación, de decir, pois queremos que se inclúa unha do parking, un amaño xeral, un lifting global do parking. Seguramente o apoiaremos, pois máis de un e estaríamos moi satisfeitos. Eu tamén pedín un pequeno informe a un arquitecto para que realice un pequeno proxecto para saber a que nos imos enfrentar cando falamos do amaño do parking. A ver as cantidades e hasta onde chega, porque, claro, dá medo o que é a situación do parking, porque poden ser, ainda que hai unhas 70 e pico prazas, estamos falando dun parking o suficientemente amplo e grande como para estar diante dunha cantidade importante para a posta ao día. Pero, é necesario facelo, xa digo, invito a que se presente esa solicitude nun POS, porque vai ser a única solución, visto un pouco o estado inicial no que falamos. É un parking que, ademais, ten problemas estruturais grandes que veñen de moi lonxe. Enfrentámonos tamén a tema de humedades que dependen das comunidades de propietarios dun lado e outro da Praza de Maía, que nos meten bastante humidade no parking municipal. E, é necesario, sabendo que é necesario, sí que convido a que se traslade para un plan de obras, porque eu creo que vai ser o momento onde se poda facer unha actuación. Eu, por parte do Concello, sí que pedín un orzamento para buscar esa actuación. Falan dunha sanción de sanidade, efectivamente, máis ben foi por algunhas cousas que non se contestaron no seu momento, en prazo, máis sí que están tomadas notas e se quere facer algunha desas actuacións de protección de luces, etc., que aparecían na relación e que creo que ademais son facilmente
amañables e con pouco investimento municipal ou por parte das obras. Falaban ambos os dous tamén do Pexón, efectivamente eu aí son circunstancias totalmente alleas á vontade do equipo de goberno, eu non me farto de dicilo, que non é que nós non queiramos facela, levamos tempo. Aquí hai por parte da empresa unha petición para retrasar a semana do 14 e 15 de xuño, do 14 ao 18, perdón, de luns a venres, esa xuntanza que todos desexamos para comenzar a avanzar nas alegacións. Xa nos gustaría tela feito, requerindia ao día seguinte de ter a reunión aquí, de ter esa xuntanza, mas foi imposible por parte da empresa, que neste caso ten unha participación absolutamente fundamental na explicación ao conxunto da xente. Pero, insisto, totalmente alleo nin a falta de requerimento pola nosa parte, que non é así, senón que se está insistindo semana a semana nesa xuntanza necesaria e nese remate do Pexón, e, polo tanto, xa digo, deille un ultimátum para entre o 14 e 18 manter ese encontro cos portavoces. 14 e 18 de xuño. Posto do mercadillo, falamos diso, anoto o tema da recollida, sí que teño que decir que con todos os defectos que pode ter a recollida en Rianxo ou a salvo de algunhas problemáticas en días de vento, sí que chama moito a atención pasar un día ás 3 da tarde, cando remato o mercadillo os mércores e o domingo, e ver o estado no que queda a praza. Parte é recollido polos propios xente de comerciantes, parte é tamén que está atento o equipo de Corregal para facer a recollida, pero o estado que presenta un mercadillo donde pasan centos ou miles de persoas pola mañán, donde veñen aproximadamente entre 30 e 50 postos, donde se manexan 50, 60, centos de caixas en cada un dos postos, con plásticos, etc., ver todo ese movimento e ver o estado no que queda ás 3 da tarde, pois non é todo o malo que quixéramos. Ao contrario, eu convido que se vexan outros lugares ás 3 da tarde, que vexamos outros mercadillos como quedan ás 3 da tarde e comparen e vexan como queda o noso espacio en uso perfectamente a partir das 3 da tarde e como quedan outros concellos. É dicir, hai unha boa participación e eu creo que bastante implicación. Nunca é 100%, evidentemente, haberá que mellorar, haberá que seguir incidindo, pero que sí que ten un estado bastante presentable o noso mercado, o espazo que deixa o mercadillo na praza de Castelao cando remata ese mercadillo os mércores e os domingos. A limpeza de praias contratarase o personal, acaban de conceder unha subvención, unha axuda para realizar os labores de limpeza de praias que van empezar a mediados de xuño. A partir de aí, hasta mediados de setembro, estaría contratado un equipo de limpeza que se encargaría de realizar esas actuacións de limpeza, sumándose as que xa están facendo a xente do Concello. O Argazo, aquí tamén hai que mirar, esta mesma noite estuveron traballando, colaborando operarios nosos coa cofradía na retirada do Argazo nas praias. Sí. Que? Onte, non? Pois, quero dicir que hai unha colaboración para a retirada. Un Argazo que, por outra parte, en algúns casos se considera elemento natural e hai quen fala incluso de prohibir a retirada do Argazo. Por consideralo algo natural para as praias e, polo tanto, intocable. No da retirada, xa digo, o equipo de limpeza, máis ao 100%, unha vez pasada a época de retirada dos temporais, agora se fixo unha previa á Semana Santa. Creo que estes días volveron a facer e a pasar as máquinas do Concello polos areais grandes e máis importantes a facer unha recollida. Onte colaborábase o antronte coa cofradía na retirada do Argazo das praias, pero a partir de mediados de mes de xuño
cando se incorpore a brigada de limpeza de praias, xa efectuará a diario o seu labor, xa se empezarán a colocar determinados elementos de uso nas praias, as papeleiras, que se poderán xa ir recollendo a diario, as duchas, etc., para preparar a tempada de praias. Normalmente os elementos de ducha, os elementos, por así decirlo, dos baños e tal, tense como costume esperar ao remate do San Xoán. O San Xoán normalmente é unha época pois que as trasnadas ou pequenos xogos da mocidade ou de que ensexa facía que nesa data tradicionalmente estragaran moito material de praias, optouse dun tempo a esta parte por evitar iso, deixando sin colocar os materiais hasta que pase o San Xoán. Falo aqueles susceptibles de seren estragados. Quero lembrar un San Xoán donde se lle prendeu lume a ponte que hai en Tanxil, estivemos a punto de perdela, e algún elemento máis así dese estilo que aconsellou polo menos tomar esa decisión. Xa digo, neste momento estamos rematando, polo que decía da petición dos orzamentos, a interventora ten ultimado a liquidación, que nos permite incorporar aos orzamentos unha cantidade adicional importante, froito dese remanente, que servirá para pagos de facturas anteriores, para incorporar todos os proxectos, a cantidade municipal para todos os proxectos pós que temos retrasados e que poidan ir saindo ao longo deste ano as súas licitacións e máis tamén unhas cantidades adicionais que permitirán facer fronte a gastos extra. E, por hoxe eu creo que abonda. Despedímonos e moitas grazas. Un saúdo.